O Imserso adianta este ano a comercialización dos seus viaxes para maiores. En Galicia, as reservas comezarán o 14 de setembro con prezos desde 50 euros. Case 900.000 prazas e destinos da costa, illas ou circuitos culturais. O programa do Imserso volve a poñer en marcha a súa maquinaria para a tempada 2026-2027 cunha novidade que xa chama especialmente a atención. 7.447 prazas a 50 euros para os beneficiarios con menores ingresos. Unha campaña que, ademais, mantén a posibilidade de viaxar con animais de compañía e que en Galicia arrincará o 14 de setembro para os usuarios preferentes. O resto terá que agardar un día máis. Para as axencias, o adiante da campaña colleunos con sorpresa. Para nós colleunos un pouco de sorpresa porque, estábamos sempre en fechas finales de outubro, máis ou menos, e agora collenos un pouco de sopetón co final do verán, que aínda cada ano se alarga máis a tempada de verán. Pero, expectativos a ver que pasa. As prazas a 50 euros volverán ser unha das opcións máis demandadas, porén, dende as axencias lembran que son limitadas en comparación cos millóns de persoas acreditadas para participar no programa. Parece ser que sí, pero en realidad van a sacar, como sempre, poucas plazas para tantos maiores que están acreditados. Está moi solicitado e agora é o que vemos de últimos anos para aquí. Cada vez os maiores son máis xóvenes. Antes os maiores non viaxaban tanto, había sempre plazas de sobra ou podían escoller os destinos, pero agora cada vez os maiores son máis xóvenes e viaxan bastante. A costa peninsular concentra a metade das prazas desta campaña. As illas representan outro 25,9%, mentres que o turismo de escapada inclúe circuitos culturais, natureza e visitas ás capitais de provincia. Ha reservado a zona costeira a maior parte porque é tamén para beneficiar os hoteles que non pechen en temporada baixa e garantir o traballo para as persoas dos hoteles. Pero, despois hai circuitos culturais que xa, hai menos xente que opta por eles, pero o que máis se vende son as costas e as islas. A tendencia, segundo as axencias, é clara. Cada ano son máis os maiores que queren viaxar e tamén aumenta a demanda do programa. Cada ano máis xente, o que falábamos, agora a xente viaxa máis, síntese máis xoven, coidanse máis, sí. Sempre, cada ano, temos boas expectativas, o que pasa que sacan poucas plazas para a xente que está acreditada. Optan menos persoas a poder coller as plazas que queren. En Galicia, os usuarios preferentes poderán reservar desde o 14 de setembro e o resto desde o día seguinte. Unha campaña que chega antes do habitual e que volve a poñer de manifesto a crecente demanda dos maiores por viaxar tamén fora da temporada alta.